Entón, agora eu espero por Xaime. Imos, entón. Sí. Ben, boa tarde a todas e a todos. Imos xa comezar esta sesión de tarde, sempre animosa, así, despois de comer, non? Entón, bueno, ao longo do día de onte, e hoxe en parte tamén, falamos da situación sociolingüística e agrotopolítica do catalán e valenciá, do vasco, do asturiano. Falamos do plurilingüismo no Estado, falamos de integración lingüística en Cataluña e consideramos que como é lógico para darlle conxunto a este programa, que había que falar tamén a modo de análise e de avaliación da situación sociolingüística do idioma do noso país, non? Para iso contamos unha vez máis con Chantadino, aínda que residente do Val da Maía, Xaime Subiela, que é investigador social e consultor público, desde sempre, desde esa súa perspectiva, desde o ámbito da socioloxía, da intervención social, con moita relación coa planificación lingüística, como, por exemplo, participando técnicamente nos plans de normalización lingüística do Concello de Santiago, do Concello de Ferrol, e tamén do Plan Xeral de normalización lingüística, que agora cumple 10 anos a súa aprobación. Tamén avaliou desde diferentes ámbitos e en diferentes foros a política lingüística do galego, non? Como unha análise, unha publicación que impulsou o propio Consello da Cultura, foi decano do Colexio de Politólogos e Sociólogos e anda tamén estes meses de xira polo país adiante para falar de para que nos serve Galiza, a propósito da publicación que con ese mesmo título gañou o Premio Ramón Piñeiro 2012, non? Entón, posiblemente sexa este o último ano que presentemos a Xaime Subiela, porque os vindeiros anos vai ser Xaime Subiela quen presente o presentador que lle toque, non? Porque é tan habitual entre nós e nós estamos tan encantados de que sempre estea con nós dando esa perspectiva sociolóxica esas análises da política lingüística que é un placer, entón, posiblemente, por ano xa facamos así ao revés, non? Entón, quedamos con Xaime. Bueno, pois moitas grazas a todos e a todas. Bueno, agradecer, como que corresponde nestes casos, agradecer a Nela a súa amable presentación, agradecerlle ao Consello que me tivera convidado a isto, en especial a Enrique Monteagudo, que é o que, digamos, enreda, digamos, obriga que un faga estas cousas. Teño que decir que, bueno, intentarei facer o que me mandaron facer é digamos, unha cousa sintética que recolla, que faga unha compilación do que sería a evolución sociolingüística e a política lingüística dos anos da democracia, especialmente da autonomía, da época da autonomía, e entón vou facer como unha especie de repaso rápido da situación lingüística, repaso de que foi a política lingüística e algunhas consideracións finais que bueno, de algunhas cuestións que me parece que debemos
darlle unha volta respecto do discurso que temos a respecto da normalización lingüística, que penso que precisa un certo repensamento. Entón, son unhas horas malas para dar este tipo de conferencias, estades autorizados a dormir, non me vou chivar, pero eu, de todas formas, vou intentar que sexa algo animado na medida en que pode ser isto, que eu estou sentado e entón isto ten unhas certas dificultades. Pero, bueno, vamos alá e a ver que somos capaces de sacar. A última vez que viñen aquí, puxen unha gráfica de provocación, que é unha gráfica falsa. Isto é unha gráfica falsa onde, de algún xeito, se recolle o que sería a evolución, digamos, do uso do galego por tramos de idade, si a continuación da perda do galego fose igual desde a xente que ten agora 40, 50 anos para baixo que a que houbo desde os que teñen agora 70, 80, cara ata os 40. De maneira que, se seguíramos a secuencia de evolución e de perda de falantes nesa transmisión, teríamos, en boa medida, isto é unha provocación, obviamente, é dicir, é unha especie de historia-ficción, pero que vai valer para unha das teses que eu sosteño, que é que a institucionalización da comunidade autónoma, o feito de que houbera unha lei, de que houbera unha televisión, de que houbera unha actuación pública a favor da lingua, ralentizou, paralizou en algunha medida o que foi a liña de perda. Vamos despois ver en que medida, digamos, eso foi capaz de contelo ou non, pero de algún xeito ralentizou esa perda. Si vemos despois digamos, a gráfica que, bueno, vémola. Bueno. Creo. No. Bueno, vamos a continuar, porque isto sempre algo fixen mal. Non puxen a gráfica onde debía. Bueno, pero agora casi... Bueno, volvemos... Era para que virades exactamente a gráfica que era, pero como despois vamos volver sobre eso, pois vémolo dentro dun momentiño. Bueno, vou comentar como tres grandes factores que, a meu xuicio, foron relevantes no que ten que ver coa, digamos, coa evolución da lingua galega. Sintetizo como en tres grandes factores, tres de carácter positivo e tres de carácter negativo. Un sería, digamos, empezando polos que son negativos, o evidente de que hai un Estado nacionalidade, digamos, que nacionaliza en español ao conxunto da población. Isto é unha dinámica habitual na construción dos Estados. Os Estados, primeiro, digamos, como se estudia normalmente esas cousas, primeiro, en moitos casos, os Estados que xurdiron nos séculos XV, XVI, XVII van construindo un aparato do Estado sin que necesariamente haxa unha intención de nacionalizar aos súbditos, é dicir, a lógica de nacionalizar aos súbditos, de facelos todos iguales, de facelos todos implicados políticamente nese proceso de legitimación do Estado, eso tende a ser un elemento máis dos séculos XIX e XX, cando se estenden as escolas, cando hai un proceso de que se pretende que os súbditos dun Estado estean implicados con ese Estado. Entón, hai un proceso, digamos, pero, bueno, non me vou meter en eso, simplemente decir que aquí é evidente que houve unha construción do Estado español durante, digamos, durante varios séculos, dos cales, nos últimos anos, non só é que houbera unha construción do Estado español, é que houve unha construción da nación española. Houve unha proposta de construción da nación española desde o propio Estado, digamos, cunha orientación clara de reducir, digamos, de construir sobre unha base etnocultural única que sería a do castelán. Segunda cuestión, a da modernización,
a da modernización desarrollista como base da sustitución. Bueno, eu sosteño que, en boa medida, a gran caída da perda de falantes tuvo que ver en Galicia cunha modernización acelerada de corte desarrollista que houbo, que tuvemos aquí, en especial a partir dos anos 60. Creo que eso tuvo moito que ver digamos, coa lógica de por que foi tan acelerado, o sea, a pregunta que facía ao principio non é casual, podíamos facernos a pregunta ao revés, non solamente porque pedimos falantes, senón como é que o galego chegou hasta tan adiante con tal capacidade, con tal forza demográfica en canto a falantes, si é certo que o Estado tiña tanta capacidade de penetración na sociedade, si é certo que había todo isto é verdad, o sea, que había unha represión lingüística enorme, pero, sin embargo, como é que a lingua chegou ata tan adiante? Como é que o 90% da xente falaba galego nos anos 50? Bueno, pois eu sosteño que o grosso do elemento, non as causas, senón o grosso da perda de galegofalantes ten que ver con un proceso de modernización desarrollista que xustamente se ve de forma clara a partir dos anos 60. Despois, hai outro elemento que tamén xoga, que é o castelán como lingua de distinción social. Isto está perfectamente imbricado co anterior, é dicir, o castelán xogou en todo momento como un elemento que distingue, digamos, no sentido de Bourdieu, de que é un elemento como de que haxa unhas partes da sociedade que podan mirar por riba do ombro as outras porque teñen algo que os outros non teñen. Entón, este elemento de distinción social ten tamén que ver, pois, polo tanto, co elemento negativo que tería para a lingua galega. Bueno, habría uns procesos a favor que, a meu xuicio, tamén sintetizaba en outros tres. Un ten que ver coa cuestión da lingua comunitaria, o sea, que era a lingua que se falaba no pobo en canto comunidades que mantiñan no seu entorno a reproducción da lingua. Entón, isto é algo que continuou e continúa, incluso en moitos casos, esta reproducción comunitaria con moita forza. É dicir, se o galego continúa estando vivo, a meu xuicio, ten que ver con que se mantén vivo nesas comunidades, o sea, en grupos de falantes que continúan transmitindo de forma espontánea aos seus fillos e fillas. E creo que ten tamén, como decía antes, coa cuestión da institucionalización da comunidade autónoma, o sea, o elemento de o galego como lingua pública. Despois, sobre isto, volverei moito. E logo, tamén con outro proceso que eu, utilizando aí algunhas palabrotas, pois recollo a idea da modernidade reflexiva, que é que algúns rasgos, isto é unha cousa que é, digamos, generalizada en outros campos, que é que algúns rasgos que se consideraban como factores de atraso en un momento dado se repensan, se lle dá outro valor e desde a actualidade se ve que eso pode ter un valor e un beneficio para o presente. Isto é algo que, se o vemos, por exemplo, no caso do patrimonio ou no caso digamos, da paisaxe, do mundo natural, vemos como cousas que hai 20 anos, 30 anos se despreciaban, non, e non tiñan maior valor. Hoxe, sin embargo, se recuperan porque se ten outra estima, outro valor sobre esas cuestións que digamos, que son que permiten interpretala de outra maneira. Bueno, isto era, aquí repito de forma un pouco máis de forma máis precisa o que estaba dicindo, que España pois ten un proceso de construción de Estado, pero tamén de construción da nación. A cuestión, isto ten que ver con un elemento que xa estuvo traballado, entón eu tampouco vou tocar, que é evidente que hai unha desigualdade legal e estructural entre o castelán e as outras linguas. Sempre a houbo ao longo da historia e hoxe continúa habendo, entón, quer dicir que é unha desigualdade estrutural e son esas cousas que sempre
en todos os ámbitos, non solamente no lingüístico, os grupos dominantes sempre intentan disimular os lazos de dominación. É dicir, por definición, intentan que eses que sexan invisibles, porque se son invisibles é cando son máis efectivos. Non, se un é consciente de que de algún xeito están dominando, pois é máis fácil que reaccione, se non, pois non. Entón, a cuestión do que decía sobre a modernización desarrollista, pois é evidente que ten que ver coa evolución nos últimos 50 anos, por poñer un corte no que tuvo que ver co plano no económico, na urbanización, na terciarización do emprego, na desagrarización. Bueno, a idea fundamental é que o galego estaba asociado a unha sociedade que, de algún xeito, esa sociedade foi desaparecendo. Entón, o que, a meu xuicio, creo que non fomos capaces de trasladar a unha nova sociedade que se estaba abrindo, non fomos capaces de incorporar a lingua a esas novas dinámicas sociais. Eso sería a idea. Aquí fago un xogo cunha táboa que é como se había un certo paralelismo nun momento dado entre a caída dos usos lingüísticos, que sería a franxa azul, e o número, a porcentaxe de poboación ocupada no sector primario. Había casi unha linealidade ata que xustamente, despois veremos, ata que xustamente hai un certo corte aí a partir dos anos 90, onde isto supostamente hai unha certa contención, que despois poderemos falar dela. Bueno, isto xa o comentei tamén a cuestión do castelán como lingua de distinción social. Esta nova sociedade vincula, pois, obviamente, o castelán á mobilidade social ascendente, pero tamén hai outra cousa que é moi relevante en todo isto, sobre a que sempre damos moita volta, que é a idea da identidade negativa que se proxecta sobre o galego. A cuestión esa de que o galego é unha marca, un estigma de procedencia que ten que ver coa cuestión, como se di sempre, do prestixio e dos elementos que... Hai moita xente que fala galego que o considera unha marca negativa. Isto é bastante interesante porque, ás veces, creo que é un elemento de diferenciación a respecto de outras linguas. Aquí hai moita xente que fala galego e non o aprecia, e hai xente que non fala o galego e si o aprecia. Non hai unha correlación, digamos, directa entre un elemento e o outro. Entón, isto... Bueno, volveremos despois sobre isto. Sobre a cuestión esta do que decía da modernidade reflexiva, bueno, é bastante evidente de que o galeguismo e o nacionalismo foi o elemento impulsor central da reivindicación da dignidade do idioma. Entón, en ese sentido, foron os elementos que permitiron que o conxunto da sociedade fixese unha reconsideración sobre ese aspecto que estaba, digamos, operando na súa sociedade. Creo que tamén, en este sentido, no sentido positivo, creo que aquí tamén foi moi relevante os movementos de defensa do idioma. Creo que os movementos de defensa do idioma xogaron un papel relevante, primeiro no plano máis educativo e despois no plano máis social en xeral. Creo que son moi relevantes. E creo que unha cousa que non se xoga, non se pensa demasiado en esos termos, creo que os movementos de vindicación da lingua son bastante parellos, bastante paralelos no que ten que ver coa natureza social do seu funcionamento en Galicia, co que se chamaron o seu día os novos movementos sociais que xurdiron xustamente tamén nesa época, nos anos 60, 70, e todo o que tuvo que ver coa vindicación pois tamén do mundo do feminismo, do ecoloxismo. Creo que as pautas de funcionamento son relativamente similares a eses movementos de vindicación. Bueno, vou agora logo coa cuestión da institucionalización da comunidade autónoma.
A ver, eu creo que o feito de que haxa unha comunidade autónoma supón varias cousas de un golpe. Primeiro, crea, por decirlo así, no tecnicismo, crea a estrutura de oportunidade política para que se haxa unha política lingüística. Se non existise eso, pois non había, digamos, non había unha política lingüística pro-galego. Entón, aí se crea a Lei de Normalización Lingüística como novo marco, onde, ademais, esa nova administración ten competencias sobre determinadas cousas. Non é que teña competencias sobre o galego, non, é que ten competencias sobre o ensino e ten que ordenar se se dan en esta lingua ou en esta outra. Entón, hai outra serie de competencias que tamén afectan a hora de que se desenvolva esta cuestión. E logo, especialmente, se asume como un problema no sentido politolóxico, como unha situación negativa susceptible de solucionarse, non? Entón, se asume como problema público e iso, digamos, iso tamén é, en boa medida, froito desta cuestión. Vou facer agora unha serie de comentarios a respecto de que se fixo na política lingüística, especialmente da Xunta de Galicia, que tamén, evidentemente, non son cousas moi novas estas que digo aquí, pero como isto é un relatorio sintético, pois obriga a que se digan algunhas cousas que son obvias, non? Bueno, o que fixo foi fundamentalmente actuar sobre as competencias propias da Xunta de Galicia, é dicir, principalmente a educación, a creación de medios de comunicación públicos en galego, monolingües, con algunha pequena variedade de incrustación de castelán na televisión galega, en algúns casos, pero maioritariamente monolingües en galego, e tamén acabou sendo a lingua oficial das propias institucións, onde as institucións acababan operando en galego, cando menos no ámbito escrito, xa de forma máis matizada no oral, pero cando menos no ámbito escrito en xeral. E logo tamén houve un departamento responsable, que ben sexa a Dirección Xeral de Política Lingüística ou a Secretaría, que o que fixo foi elementos, digamos, cursos, promocións, estudios, investigacións, subvencións, cosas deste estilo. Bueno, para que o fixo? Para que? Bueno, a meu xuicio e produto de algunhas investigacións que lle demos algunha volta a esta cuestión, eu creo que o obxectivo principal da Dirección Xeral e da Xunta de Galicia histórica, vamos ver que despois agora igual estamos noutro momento, pero históricamente o que intentaba era evitar a conflitividade por motivos lingüísticos. É dicir, que non dea moito a tabarra. Isto da lingua, a ver, se hai alguén que o quere promover, ben, se hai alguén que o quere tal, ben, pero sobre todo que non nos dea moito lío isto da lingua. Eu creo que iso estaba, digamos, na cuestión central dos obxectivos políticos do quen encabezaba esta cuestión. Isto tiña que ver tamén, ten que ver tamén con que xogar en contra do galego tamén tiña custos, ollo, tamén tiña custos, porque eles querían administrar o capital simbólico asociado á lingua galega, que non era unha cousa tampouco que se pudera despreciar de calquera forma, e entón tamén aí xurdiu, digamos, unha especie de fronte discursivas a respecto desto que foi a cuestión do bilingüismo armónico como un elemento de conxugar os distintos elementos que permitían de forma non conflictiva xogar con esta cuestión. Pero, bueno, despois volvo sobre isto. Como se fixo? Bueno, pois aquí xa se falou en moitas ocasións da idea da política lingüística de baixa intensidade, o que eu digo facer sin molestar, non? Fundamentalmente era que isto tiña en moitos casos que ben facer en asuntos ou ámbitos pouco problemáticos, que era, o sea, pois facemos cursos, facemos campañas, facemos tal, despois xa vemos que a cuestión da lingua no ensino como lingua vehicular, que era o que era máis problemático, porque afectaba a educación dos meus fillos ou do tal, eses elementos onde podía haber fricción, esos sempre se ralentizaban e quedaban, digamos, a normativa por cumplir para máis adiante, entón se iba cara aos sitios que se vían que tiñan unha penetración pois máis sinxela. Ou ben, en outra orde de cousas,
se establecían obxectivos declarativos sin correspondencia, digamos, coa actuación efectiva. Digamos, non se proporcionaban, pois, igual, recursos, nin accións efectivas, tal. E logo, en xeral, tamén, isto tamén volverei sobre el máis adiante, houve unha ausencia de diálogo entre os principais actores, non? Bueno, quen? Bueno, pois as institucións autonómicas, especialmente a Xunta e o Parlamento Galego. Non está de máis comentar a cuestión do Parlamento Galego, porque no Parlamento Galego, ao principio, non todo o mundo falaba en galego, Olliño, temos aí unha idea retrospectiva que non é certa, como tampouco pasaba en Cataluña, ao principio de todo tampouco todo o mundo falaba en catalán, e, sin embargo, a evolución de tal fixo que prácticamente o espacio público entrase no políticamente correcto e, por tanto, en boa medida, se incorporase de forma, en boa medida, tamén monolingüe. Tamén, bueno, como digo, tamén os concellos, as institucións lingüísticas que foron relevantes tamén a moitos efectos, a Real Academia, o propio Consello, o IL, o Ramón Piñeiro, que é da Xunta, e logo no ámbito civil. No ámbito civil están as entidades, digamos, de corte pedagóxico, como Nova Escola Galega, SPG, despois de promoción social, como a Mesa, Prolingua, tamén o mundo reintegracionista, que foi moi relevante ao longo de todo isto, digamos, no microanálise, e logo as asociacións, digamos, de corte máis profesional, a Cotenol, a Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística ou a Coordinadora de Equipos. Canto se gastou? Bueno, pois eu creo que a gráfica creo que xa fala por ela mesma, non? É dicir, aí foi un traballo que xustamente fixo a Cotenol no seu momento. Hai que decir que previamente a isto, digamos, no 1993 houve un salto que se disparou, é dicir, é verdad que antes era moitísimo menos e despois se disparou a moito máis, pero durante toda a época Fraga, digamos, se gastaba, pois, obviamente, moitísimo máis que o que despois houve unha caída, digamos, de forma brutal, que pasou, como se indica aí, do 0,43% do orzamento ao 0,06%. Bueno, unhas cousas que a mí me parecen relevantes tamén para o debate e tamén porque como estuveron presentes aquí a cuestión das políticas de Euskadi e de Cataluña, tamén me gustaría que estuvera presente. Bueno, eu creo que Cataluña e Euskadi foron os motores da normalización lingüística en boa medida aquí. Isto creo que xa mo tedes escoitado algunha outra vez, a xente que seguramente xa me escoitou, que xa non é a primeira vez que me escoita. Eu creo, primeiro, que estableceron o marco de relación co Estado, é dicir, permitiron que moitas cousas se puderan facer aquí porque o Estado permitía, non porque o permitira para os galegos, senón porque o permitía fundamentalmente para Cataluña e o País Vasco, entón se deixaba. Entón, definían o campo do posible, do aceptable e, de algún xeito tamén, era o motor de avance, porque pola lógica do agravio comparativo. Home, se o teñen estes, non vamos ter nós. O sea, que moitas veces non era se cadra a demanda propia, senón que a propia natureza das cousas do agravio, pois facilitaban que algunhas cousas fosen posible. Despois, o discurso hexemónico, aquí, con claridade, foi o discurso de Cataluña. Digamos, a propia idea de normalización lingüística é unha idea catalana, digamos, pois refritida do Quebec ou que fose, pero en boa medida aquí chega por esa vía e isto tamén non solamente para a política lingüística, tamén para o activismo. O activismo bebeu fundamentalmente desas fontes. E logo tamén acabou sendo unha política lingüística de referencia, é dicir, moitas cousas se copiaban directamente, non é que tal, non, se copiaban, entonces era copy-paste e non solamente en ese sentido. A ver, isto non solamente toca, perdón, non solamente toca a lingua, Olliño, o sea, isto toca outros moitos ámbitos, o sea, alguén que funcionara con algo en outros campos ve que esta cuestión digamos, de copiar, pegar é algo bastante, non solamente nun sentido de Cataluña cara tal, sino que cara a outras, isto é unha pauta bastante generalizada. E despois, por último, tamén me parece importante que foi o termo de comparación, é dicir, Cataluña é o noso elemento a imitar e, polo tanto, unha fonte de frustración inagotable. Sempre estamos moi por detrás, moito peor, aquí nunca chegamos. Entón, esa cuestión creo que tamén hai que, como é o término de comparación, tamén é importante telo en conta. Bueno, aquí fixen unha cousa que non se lee nada, pero é para ver cales foron os fitos de política lingüística no ámbito de Cataluña, Euskadi e Galicia. Bueno, era simplemente para que vexades uns paralelismos, vou facer
non teño... Vou levantar un segundo. Bueno, entón, aquí no principio de todo, nos anos 82, 83, 84, foi onde se constituiu os decretos de bilingüismo, a lei de normalización, a creación das teles e das radios e, digamos, o elemento central que estaba no noso Estatuto de Autonomía. En ese momento, todos partíamos de algún xeito de forma bastante parecida. Aí, digamos que houve, insisto, lei, televisión, dependendo do caso, pois un pouco máis adiante, un pouco máis atrás, decretos de introducción no ensino, unha primeira onda. Bueno, despois houve un segundo momento que se incorporou de forma moi activa o mundo municipal, a actuación no mundo municipal nos finales dos 80. Se creou o Consorcio pola Normalización Lingüística, se creou tamén tamén no País Vasco se creou o Plan de Normalización das Administracións Locais, tamén a Lei de Uso do Galego das Administracións Públicas no ano 89, o sea, eso houve como unha segunda, unha pequena, digamos, un pequeno outro punto máis adiante que tamén se avanzaba en ese plan. Pero, sobre todo, o que me parece máis interesante de todo isto é que houve un momento, a mediados dos anos 90, onde se vía claramente que no País Vasco, en Cataluña, xurdía un plan xeral no ano 95 e unha lei de política lingüística no ano 98. No País Vasco se creaba a viceconsellería, se creaban as comisións interdepartamentais para operar de forma transversal e non solamente como un elemento que xestionaba a educación. Entón, aí operaron en outra clave e tamén despois, no ano 99, tuveron tamén o seu propio plan xeral. Quero dicir, viña unha segunda onda de actuación sobre política lingüística que recollía outra forma de facer. E nós, onde estábamos? Onde estábamos nós? Bueno, pois estábamos continuábamos co decreto do ensino, digamos, no ano 95, que desenvolvía un pouco eso, pero temos que agardar hasta os anos 2003-2004, cando hai o acordo normativo, e 2004, cando hai o Plan Xeral de Normalización Lingüística, cando, de algún xeito, se incorpora eso que fora casi 10 anos antes nos outros lados. E que é o que sucede hoxe? Que, en boa medida, nin siquiera eso se levou a cabo. Entón, a clave, me gustaba velo así, digamos, en elemento de evolución, porque eu creo que se percibe outra das ideas que eu recollo aquí, que pensado isto en ciclos, a meu xuicio, e isto se cadra un pouco de provocación, pero eu creo que a lei de normalización lingüística aquí, en algunha medida, cumpliu os seus obxectivos, pero esgotou a súa virtualidade, esgotouna, acabouse. O que podía facer pola súa parte, en boa medida, acabou, porque digamos, xa facía falta outra cousa, facía falta esa segunda lei, ese plan, facía falta ese outro elemento que fore máis alá da tele, do ensino, de tal. Entón, eso que houve esa segunda onda de reimpulso, creo que aquí non o conseguimos. Tuvemos o plan, por así decirlo, balance, polo cal, por así decirlo, temos, hai 15, por decirlo así de forma rápida, hai 15 anos que debíamos estar a outra cousa. Entón, eu creo que eso é o que non conseguimos. Bueno, me gustaría comentar outra cuestión que é as dinámicas políticas sobre as linguas. Eu estuve falando fundamentalmente de política lingüística entendida como acción pública sobre a lingua. Acción pública sobre a lingua. Bueno, agora vou falar da política como dinámica de confrontación social onde a lingua é un elemento problemático onde hai posicionamentos políticos confrontados. Bueno, eu creo que aquí me gustaría comentar 4 ou 5 cousas. Primeiro, houve claramente no principio da autonomía unha ingenuidade inicial, se pensaba que a lingua tiña moito máis forza que tal, e o proceso de sustitución naquela altura, aínda que os datos non o daban, era avanzadísimo, digamos, no desprestixio da lingua e onde xa empezara toda a brutalidade do proceso de caída do uso, no principio da autonomía. Entón, isto hai que telo en conta. Segundo elemento, creo que durante estes anos, ata hai moi pouco, o discurso normalizador foi hexemónico. Outra cousa é que, digamos, que non conseguira os seus obxectivos, pero creo que o grosso das forzas políticas intentaban incorporarse a ese discurso. Outra cousa que o creeran máis ou menos, pero intentaban non estar fora dese discurso.
unha terceira cuestión que me parece relevante, a dinámica fundamental de evolución da lingua na sociedade galega creo que tuvo que ver fundamentalmente coas confrontacións goberno galego-nacionalismo. Creo que ou dito en outra clave, goberno galego, movementos de defensa da lingua que fundamentalmente tiñan unha posición nacionalista. Isto, como afectou a isto? Bueno, pois nun primeiro momento foi moi relevante a cuestión da confrontación pola norma, non? O sea, pola normativa lingüística, creo que eso, pois, unha cousa pois máis característica igual dos anos 80, tal, 90, despois eso foi mudando. E despois había unha dinámica de cumprimento da normativa, é dicir, especialmente no que tiña que ver co ensino e coa toponimia, había unha exixencia de cumprimento, o sea, non é que houbera, en moitos casos eran movilizacións reactivas, digamos, era cando a administración incumplía ou non facía algo que debía, ou, digamos, o activismo que facía era intentar reivindicar eso, non? O sea, houbo en algúns casos que non, no ámbito, por exemplo, da educación, houbo auténticas alternativas por parte dos movementos pedagóxicos de decir, bueno, isto é o que hai que facer. Noutros campos non houbo tanto eso, foi unha dinámica máis reactiva que alternativa, por así decirlo, de propoñer cousas distintas ou de intentar incentivar. Creo que fundamentalmente, vamos, isto tuvo moita relevancia. Logo, houve un último momento, como digo, a principios dos anos 2000, que se estuvo xestando o consenso arredor da normativa e do plan xeral, e logo xa, coa entrada do Partido Popular, digamos, e a última época do bipartito, creo que houve unha crispación, digamos, porque con todo o discurso da imposición, como unha impostura, o que eu, bueno, denomino aí, pois que creo que foron os auténticos bombeiros pirómanos, é dicir, que eu creo que eles, en boa medida, pois foron os que levantaron a crispación social sobre a cuestión da lingua e logo, unha vez que levantaron esa crispación e estaba ardendo todo, pois efectivamente veñen a apagar, non? Entonces, home, isto non pode ser, temos que chegar a un acordo, non? Entón, eu creo que isto xogou bastante en este sentido. Bueno, vou facer tamén rapidísimamente, porque xa vou mal, creo. Bueno, quería comentar algunha cousa sobre tamén evolución social do galego, para que tamén se vexa esta dimensión. Son cousas coñecidas. Decir que non hai datos desde o 2008, entón, todo isto que vai aquí, en realidade, está receso, en boa medida, porque non sabemos nin canto afecta a crise, nin canto afecta o cambio, digamos, na actuación política de distinto orden, nin canto afectou esta crispación lingüística sobre a lingua, non sabemos como está repercutindo, porque iso non somos capaces de percibilo, non hai datos desde o 2008. Entón, isto nos resulta, entón, bueno, digo que vou dar algúns datos, pero que se cadra, isto xa non está neste punto. Bueno, decir, por tamén recoller o paralelismo dos balances do que se fixo con Cataluña e con Euskadi, que a nivel de coñecemento de linguas o único elemento que temos comparable é o censo do 91 e do 2001, porque o do 2002, 2003, ainda non hai datos tampouco, non hai datos, ainda que os datos xa están, pero non se dispoñen. Entón, decir que eso, que naquela altura do 2001 se vía claramente que o galego, en canto coñecemento, tiña unha fortaleza enorme, o sea, todo o mundo entende, casi todo o mundo sabía falar, casi todo o mundo, en boa medida, a evolución en canto saberlo ler tamén era bastante alta, e mesmo escrito era maior que o propio catalán, non? E xa, en xeral, que o grosso, que o catalán en Cataluña, o sea, que o catalán en Cataluña. Entón, bueno, creo, isto xa me pasou outra vez. A ver, bueno, pois, por Dios. Bueno, vamos pola vía pretecnolóxica e vamos a indicalo así, se vos parece, porque teño aquí as gráficas. Así parece máis desto de confrontación televisiva de políticos, cando sacan os gráficos, e aquí se pode ver, bueno, pois,
digamos que isto son os datos, para que se vexa a evolución do uso, son os datos do mapa sociolingüística do 92 e os últimos que son comparables a estos que teñen que ver coa enquisa de condicións de vida das familias do ano 2008. Bueno, aquí vemos como evolucionou. As franxas azuis serían só galego ou máis galego, isto sería o 50%, co cal se ve que no ano 98 houve unha reducción importante respecto ao ano 92, pero aínda así se continuaba usándose continuaba sendo a lingua mayoritaria en aquela altura. Bueno, vamos vendo que si vemos a evolución por idades, se vai vendo a reducción brutal que houve durante estes anos. É dicir, isto sería a xente máis maior de 75 anos, onde por riba do 80% falaba todo o mundo, como foi minguando até chegar aos anos a xente que tiña naquela altura 30 ou 35 anos, e a partir de aí, por eso digo que creo que isto ten unha certa relevancia, unha certa estabilización na perda. Quero dicir que a partir de aí a perda non continuou sendo tan pronunciada, sino que, digamos, alrededor dun 40% da población supostamente continuaba, isto habría que contrastalo agora, senón é moi difícil de saber, pero que continuaba, ese 40% da población continuaba reproducindo e continuaba falando galego. Digo 40 nas franxas máis novas, o sea, entón, o que sucede nesto é que teríamos aquí outra gráfica curiosa que é superpoñer a pirámide de poboación coa pirámide de galego-falantes. E se superpoñemos a pirámide de población coa pirámide de galego-falantes, vemos que a máis oscura é dos galegos-falantes, entón vese con claridade que sería moito máis... No, pero espera, que... No, espera. Espera, que continúo ahora, que ahora despois seguía, Bueno, estas cousas que... Os problemas do... No, porque aquí non se ven. Bueno, aquí non se vía ali, xa non sei por qué. Bueno, aquí xa vemos a partir de aquí, isto sería a lingua das cidades, e aquí tamén se ve claramente unha diferenciación de forma brutal entre o que sería Santiago, Lugo e Ourense, que están en torno ao 50%, digamos, de xente que declara decir que fala máis galego que castelán, de outras cidades como Coruña, Vigo e Ferrol, por exemplo, ou mesmo Pontevedra, onde xa eso sería moito máis grave, non? Entón, bueno, gustaríame comentar tamén aquí outra cousa que é a presencia das linguas en internet, decir que, bueno, porque recollo aí os datos do abismo que hai nas grandes linguas, decir que aí, isto é un índice que establecen a respecto de varios elementos, a presencia en Twitter, na Wikipedia, non sei que, unha serie de elementos onde se recolle, por exemplo, a cuestión esta digamos, a distancia enorme entre o inglés e outras linguas. Por exemplo, o español estaría de quinta lingua co 4,% do uso a nivel mundial e o portugués o 2,3%. O catalán estaría no 0,1% e estaría xusto no umbral que se considera non unha lingua, digamos, minoritaria. A partir dese punto do 0,1 en internet se consideraría que non é unha lingua minoritaria. O galego estaría no 0,075 e hai que decir que, ademais, non sabemos moi ben interpretar por qué, pero baixou enormemente nos 2 últimos anos. Non sabemos se ten que ver con a cuestión de medición ou algo, pero por poñer outro dato, sería na Wikipedia, que tamén o Galipedia estaría, digamos, no posto 47, aí sí que estaría no segundo bloque, por riba de 100.000 textos artículos recollidos, e onde, pois, o catalán ten 400 e pico mil, e o vasco 180 e pico mil, e onde xa... Bueno,
non vou parar aquí tampouco moito nesto, porque me parece... Bueno, por facer un elemento conclusivo así de recollida máis no plano discursivo. Bueno, isto que chamo o punto de inflexión como confrontación de liberdades, por chamar dunha forma un pouco poética, aínda que non moi real. Creo que houve un momento en que se trasladou esa confrontación civil, esa confrontación ao mundo civil. Creo que en eso tuvo moito que ver o Partido Popular coa traslación do debate contra o decreto do bipartito. O decreto do bipartito, fundamentalmente, o que facía era algo moi sinxeliño, que era que frente a outros momentos onde a normativa era fundamentalmente declarativa, o único que quería era que se cumplise, non moito máis, era ata o 50%, e era simplemente esa cuestión do 50%, 50% que, por certo, hoxe, a altura de hoxe, está aquí Alba, pero nos informes que o Estado español lle traslada sobre o cumplimento da Carta de Dereitos Lingüísticos, di que está nese 50%. En primaria, en secundaria, din que están nese 50%. Quer dizer que esa cuestión que supostamente era tan outra cousa que logo se cumpla, pero segundo os datos oficiais que trasladan ao Consello de Europa, din que están nese 50%. Bueno, conflito, traslado do conflito á sociedade. Digamos que se tratou, antes non é que non houbese sempre unha resistencia pasiva contra o galego, pero sempre a normalización, digamos, tiña esa hexemonía e non se facía tan manifesta, non? Bueno, vamos, bueno, vou pechar xa porque quería falar de varias cousas, pero xa non podo. Bueno, gustaríame comentar outra cousa que é algunhas diferencias a ter en conta. Estamos sempre falando coa cuestión comparativa de Cataluña, do País Vasco, tal. Eu creo que sí que hai algunhas cousas que deberamos reflexionar sobre elas e me parece que este é un espacio onde se pode reflexionar sobre elas. En Galicia hai maioritariamente unha identidade dual. Quérese decir que aquí o grosso da poboación non se sinte vinculada a España de maneira parecida a que se sinte a Galicia. Hai unha certa proclividade maior cara a cuestión, digamos, de Galicia, pero non se entenden como identidades confrontadas. En outros lugares isto sí acontece, aquí non acontece. A inmensa maior parte da población non considera que haxa unha confrontación entre a identidade galega que entre en conflito coa identidade española. Eso no grosso da población galega. E non hai diferencias por idades. Non é que os vellos pensaran de outra maneira e iso vai acabando. Non. Cando isto incluso trasladamos ao ámbito da vontade política, é dicir, como se traslada esa identidade cara a opcións, por exemplo, de maior autogoberno, non sei que, ainda o abismo é moito maior. Se na cuestión da identidade somos relativamente parecidos a Cataluña, na cuestión de opcións cara a maior autogoberno somos moito menos parecidos a Cataluña. Eu creo que isto non hai que perdelo de vista tamén pola cuestión da receptividade das políticas lingüísticas. Entón, eu creo que non cabe, isto é unha cousa que igual é bruto decirlo así, pero creo que é xusto, non cabe ningunha estrategia anti-española, é dicir, que se considere que isto vai contra o español e por eso me parece que discursivamente é central que se vexa que é un xogo de suma positiva, dito en términos, digamos, de teoría de xogos. É dicir, non se pode considerar que o que gana o español o perde o galego. Cada vez que reproducimos máis esa lógica, ese discurso de que gana este, perde outro, creo que o que estamos facendo é entregando armas discursivas para que xente descualifique esa cuestión porque entende que non é unha ganancia, senón que está poñendo en cuestión outras cousas. Outra consideración que me gustaría tamén decir, e despois volvo sobre isto. Creo que nos temos que abrazar a Brasil. Digo Brasil de forma intencionada porque creo que aquí houve tradicionalmente un prexuicio a respecto de Portugal,
que creo que para que nós sexamos capaces de ver inserido o galego como unha lingua de oportunidade, precisamos que se comprenda nun espacio de onde se reinterprete o multilingüismo que temos a maravilla de ter, digamos, isto parece de propaganda do Partido Popular, se cadra, pero creo que me parece que é moi sensato que o ganemos para nós. A idea de que nós temos acceso a 270 millóns de personas que falan portugués e a 350 ou non sei cantos que falan español. E creo que non ver eso como unha virtude me parece que é despreciar unha dos elementos centrales que temos. Entón, propoño algunhas cousas sobre unha especie de novo discurso para revitalizar a lingua galega, porque creo, según eu entendo, creo que fomos perdendo aquelas xentes que estamos promovendo o galego na sociedade, creo que estamos perdendo a batalla discursiva. Así o digo. Creo que houve un momento onde foi hexemónica, pero creo que houve un momento onde houve xente que empezou a decir que isto era unha imposición, que non sei que a tolerancia, que a liberdade, e roubaronnos as palabras. A liberdade xa non é nosa. A tolerancia xa non é nosa. O bilingüismo xa non é noso. É dicir, algo que vimos aquí como en Cataluña, en Euskadi, claramente asociaba ser bilingüe a ser o que falaba euskera. O sea, o bilingüe era claramente a persona que falaba euskera. Bueno, eu creo que fai falta que sexamos capaces de repensar discursivamente o que facemos e creo que é moi importante no que se chama isto, digamos, isto de la COF e estas cuestións todas dos marcos interpretativos, creo que é moi importante non solamente a batalla das palabras, dos discursos, senón o que decía Lakoff de o alineamento de marcos, é dicir, como eses discursos asentan na vontade mayoritaria da sociedade. Isto é central. O sea, non é solamente unha pelea de palabras, senón como esas palabras asentan na propia sociedade, no que a sociedade quere. Por eso me parece tan central que recuperemos a liberdade, a tolerancia e o multilingüismo para os que realmente estamos promovendo eso. Os que estamos promovendo eso, os que se chaman Galicia bilingüe, o que queren é unha sociedade monolingüe castelán. Ou, se acaso, que se reproduza de forma natural a discriminación. Entón, por eso me parece que o multilingüismo é central como maior capacidade, maior oportunidade contra o monolingüismo en castelán. Ese é o debate, a meu xuicio. Segundo, queremos unha liberdade real para todos, por decirlo en términos de Van Parix, que foi un señor que agora, por certo, ten un traballo sobre a xusticia no ámbito lingüístico e que foi un dos teóricos así europeos que fundamentou o da renta básica, por certo, que a renta básica vai moito, leva 10 anos antes ou 20 anos antes de que existise Podemos. Bueno, pois cando Van Parix falaba da renta básica, xustamente o que el reivindicaba era non solamente igualdade, non solamente republicanismo, é liberdade real para todos, que todos podamos facer efectivos os nosos dereitos, tamén os galegofalantes. O que queremos ser é igual de libres. Si deixamos que as cousas funcionen sin unha acción afirmativa sobre o galego, non somos igual de libres. E, por tanto, hai uns que non son libres. Entón, isto me parece tamén moi importante. Isto non ten nada que ver co trato homoxéneo ás linguas. Se tratamos homoxéneamente as dúas linguas, o que estamos facendo é reproducindo a discriminación. Tratalas igual é reproducir a discriminación. Entón, eu creo que isto debemos telo bastante en conta. E terceiro, o galego como ben común. Porque é un valor para a comunidade, porque o galego non solamente é o sumatorio das persoas que falan en galego, é un ben para todo o mundo que vive aquí, e todo o mundo que é galego, aínda que non o fale, porque é unha riqueza
pode ser unha riqueza para os seus netos, pode ser unha riqueza para o conxunto da comunidade. Entón, esa lógica, digamos, de ben común, creo que tamén temos que recollela. E entón, unha cuestión, quería comentar así algunha outra cousa, pero creo que xa non teño tempo. Entón, creo que debemos ter bastante cuidado coa cuestión de que somos unha lingua minoritaria, que creo que tiña un texto aí, que despois agora xa non sei nin onde o puxen, que decía que xogaba coa cuestión de cenizos, digamos, por xogar os cenizos versus incautos. Digamos, hai como unha especie de confrontación onde hai unha parte da xente que promove o galego, parece como si sempre está dicindo que o galego morre, entón, eso ten, parece que digamos que son realistas e que digamos que eso é un elemento que está aí, que xoga e que se acaba. E, por outra parte, estarían outros que son incautos, é dicir, que, en realidade, isto non vai tan mal, malo será, entón, bueno, estamos axudando entre todos, entón parece que hai como unha especie de dicotomía que é insalvable, non? É dicir, entre os que de alguna maneira contribúen ou, diríamos, contribúen a profecía de autocumplimento de que vai morrer, é dicir, favorecen o suicidio, non intencionadamente, pero poden favorecer o suicidio, ou os incautos, que o que están facendo de algún xeito é propaganda e de algún xeito establecer unha especie como de elemento que nos fai máis, que nos narcotiza, por algún xeito, e entón o que fai é que contribúe ao homicidio, a que hai como, digamos que, deixa de forma natural que nos maten. Non sei se me explico. Entón, creo que eso é unha dicotomía moi difícil de sair e creo que, ademais, ten outro elemento que creo que temos que superar, me parece central superar, que é, hai unha idea de que, como si chegado un momento, parece que ahora vai estar moi encima da mesa esta cuestión do consenso e a necesidade de volver ao consenso do plan xeral. Bueno, hai aquí unha especie de círculo vicioso que como se fose unha paradoxa irresoluble, que é como si para chegar, para vitalizar a lingua galega temos que ter unha base de consenso, todos de acordo, e despois parecese como que para ter consenso non se pudesen adoptar as medidas necesarias para revitalizar a lingua galega. É dicir, que a base do consenso fose tan frouxa, tan suaviña, que non permitise adoptar as medidas que nos permiten avanzar. Claro, isto é un círculo irresoluble. Por eso me parece tan importante que o consenso que se estableza, que eu creo que é básico, porque ca confrontación na sociedade non se avanza, creo que o sabe ben a xente que traballa nas cousas da lingua, creo que o sabe moi ben, que coa confrontación na sociedade solo vamos para atrás, pero ese consenso ten que ser sobre novas bases, creo que sobre novas bases. Creo que o plan xeral foi moi bon polo que tuvo de xenerar ese consenso e esa lógica de avanzamos, non? Esta cuestión das baterías de que cargan ou descargan, entonces aí parecía que íbamos cargando, entón eu creo que eso foi moi importante e eso daba igual, eu creo, está aquí Gregorio, e creo que fixe un esforzo enorme pola cuestión do plan xeral, pero eu creo que o plan xeral no seu momento nin estaba moi traballado en cantos diagnósticos onde había que tal, técnicamente é inefable, digamos, como elemento, pero, sin embargo, daba igual, porque se vía que estábamos todos traballando nun sentido compartido. Entón, esa é a cuestión, pero eso penso que só podemos facer sobre unhas novas bases. Insisto, algunhas desas teñen que ver con isto. Liberdade real para todos, multilingüismo e o galego como ben común. Pecho. Utilicei este término para outro ámbito, pero creo que aquí tamén se pode aplicar a idea de que unha frase de Shakespeare
de Romeo e Xulieta, por certo, creo que estaban uns centinelas pola noite e entonces estaban vindo que xa se facía moi de noite e que xa chegaba o amencer e dicían eles, é tan tarde que é cedo. Eu creo que se cadra, hai algunhas cousas que pensamos que xa se nos están indo, pero temos posibilidade de volver a impulsar, non por buenismo, non por simplemente poñer panos quentes, sino porque repensar as cousas para asentar unha sólida base de consenso real que nos ilusione a todos e a todas. E creo que neso está o noso reto. Gracias, Jaime, por tan interesante intervención. O malo é que foi tan interesante que estábamos aí metidos que ya acabamos de roubar xa 10 minutos ao descanso. Entón, non sei se alguén quere comentar algo que ten que ser moi brevemente. Dedicamos de 2 minutos a unhas intervencións, pero temos tamén que facer unha pausiña polo menos de 5 minutos para darlle despois prazo a Héctor. Gregorio. Ben, casi por alusións de todos os xeitos, quero aproveitar para facer dos matizacións. Vou ser breve, voume cinguir os 2 minutos. A primeira cuestión, vou saltar, porque despois vou tentar atar varias cuestións. O que dicías do predominio do discurso catalán é certo en Galicia. De todos os xeitos, o discurso catalán non tivo o predicamento, por exemplo, no País Vasco. O País Vasco seguiu a súa historia á parte. E creo que, ademais, dunha forma máis intelixente e con millores resultados, porque as circunstancias eran outras, etc. Con pouco que analicemos esa política, por exemplo, te citabas aí o plan catalán e vasco non se parecen en nada, hai certa coincidencia tecnolóxica, pero que ven obrigada polos feitos, hai que empezar por un sitio e continuar por outro, pero a forma de facelo foi totalmente distinta. O sistema educativo implantado, os modelos son distintos, etc. O que sí quería mencionar, que ten que ver co plan e con outras cousas máis que dixeches, é sobre a cuestión da conflictividade. É dicir, que se tentou evitar a conflictividade, pero iso non só é materia lingüística. No urbanismo, en ordenación do territorio, etc. Despois, claro está... E non ten por que ser malo, Bueno, iso de que vai facendo, o resultado que non vemos. Cada un construía unha casa onde lle daba a gana. Por lo tanto, esa política levouse en todos os ámbitos. E tamén se levou no ámbito lingüístico, que non houve ese problema, e, por lo tanto, o que ocorre é que aquí tamén as culpas, se me permite o termo, hai que repartilos. Eu, nun artigo, fixen referencia que houbera dous discursos distintos, houve dous discursos en Galicia. Un foi tomado de Celso Emilio Ferreiro, é dicir, falo galego porque quero, porque me dá a gana, porque me pete, etc. E nunca houve unha reflexión sobre o que podemos chamar a legitimidade. É dicir, podo eu considerar que estou legitimado a iso, pero en calquera caso, unha certa reflexión sobre a legitimidade é necesario. Creo que, por unha parte do discurso, non se fixo. E despois, pola outra parte, pois actuouse como o Marqués de Munchausen, é dicir, que subía nun globo aerostático á Lúa. Evidentemente, hai que medir tamén os custos. Ti podes facer un plan xeral, establecer 445 medidas, pero ti tamén tens que pensar e repensar cales son os custos económicos, políticos, sociais, etc. Isto ten que ver co que dixeches ao final de todo isto. Nós, se nos propoñemos ir á Lúa, podemos, técnicamente posible, pero sabemos que non o imos lograr cun globo aerostático, senón que hai que facelo unha nave específica e con todos os custos que, en moitos casos, hai que explicar tamén á poboación por que razón optamos en viaxar á Lúa. E non se fixo tampouco, non se fixo, creo que, en ninguna das partes. Tiña moitas cuestións, porque, claro, abriches aquí a caixa de Pandora, entón, pois, habría moitas cuestións, pero fundamentalmente eran esas dúas. Como non temos tempo... No, 2 segundos, coincido.
E o plan, ademais, outra cousa, ti e eu traballamos moi estreitamente durante aquel tempo e sabías tamén que existía unha segunda fase, máis, chamémoslle íntima ou privada, que, bueno, no seu momento haberá o mellor que contalo, pero que acabou como acabou. E deixámoslo aí. Bueno, podese contar agora, quero dicir que houve un segundo paso deste plan que foi unha operativización do plan onde se fixo un traballo de poñer o que era unha especie de barullo, por decirlo así de forma rápida, nunha lógica digamos, interna de secuenciar o plan, de que cousas iban primeiro, que cousas iban despois, porque había que primar uns ámbitos sobre outros, porque había que primar un tipo de accións para que todo tuvese unha secuencia de evolución e iso se presentou e se meteu nun caixón. O sea, hai que decirlo así. E entón, porque efectivamente, estas paradoxas que pasan na vida, que cambiou o goberno, e entón parecía que ese goberno que o que xa viña de atrás xa non era o seu plan, ou eu entendo así, e curiosamente os que agora estaban en aquel goberno din, home, o plan é o sitio onde nos podemos encontrar todos, pero o mundo vai así. E, bueno, xa remato en 15 segundos, ese totum revolutum que foi o plan debeuse tamén a circunstancias moi específicas. Creo que, a pesar desas circunstancias, foi o mellor dos plans posibles. Sí. O mellor dos plans posibles, porque as circunstancias non eran as máis propicias, houve moitísimos atrancos, creo que, bueno, que se superaron, e, ao final, pois, con todas as deficiencias, que son evidentes, por lo tanto, non está aí, ou estivo aí. Entón, algo moi breve, Miquel. A última intervención, e despois paramos 2 minutiños para estirar as pernas e damos de paso a Héctor, senón... Sí, muchas gracias. Me ha interesado mucho la intervención, especialmente por lo que respecta a toda la reflexión sobre los discursos lingüísticos, ideologías lingüísticas, fundamental, ¿no? Hay una cosa que a mí me gustaría que me dijese si puedes, claro, o si hay alguna persona aquí que lo pueda especificar, para ver la evolución de la lengua, esta evaluación que hacemos, en definitiva, después de los periodos de intervención. Hay dos indicadores que a mí siempre me gusta poner encima de la mesa. Uno es el de la evolución de la lengua inicial. Nosotros lo comparamos con la lengua de identificación, pero creo que aquí la pregunta no se hace. Y el otro es el de la transmisión lingüística intergeneracional. Esto, a grandes rasgos, ¿cómo está? A ver, o primeiro sí que o temos, non o teño aquí, pero sí que hai sobre datos desos, o sea, o que está claro é que a lingua inicial baixou de forma paralela o que podía ser a gráfica de evolución de lingua de uso, o sea, non no mesmo nivel, pero a secuencia sería a mesma, e a transmisión interxeneracional, bueno, aquí eu me din outra cousa que non é exactamente eso, pero que é a pérdida de falantes entre grupos de xeneracións, co cal, de algún xeito, íbase vendo como de unha xeneración a outra se iban perdendo, e aí sí que se viu que houve unha gran caída enorme nos anos 60-70 e despois outra, aos nacidos nesa edade, o sea, o baby boom, e o que estamos pendientes a hora de corroborar é se houve unha estabilización desa caída, que iso é o que agora a esta altura non sabemos se ese en torno a ese 40%, 35%, se hai esa estabilización. Non o sabemos, o quero dicir, porque sabemos que sí que ese desplome foi claro nas cidades, como se ve claramente, pero agora, Galicia ainda ten moita poboación no ámbito non solamente rural, sino no ámbito, digamos, de pequenos núcleos que
manteñen en moita medida de forma natural a reproducción lingüística nas familias. Entón, eso, eu creo que aquí sí que eu non me atrevo a decir nada sin os novos datos do censo, porque creo que o de antes se vía unha certa, desde logo unha ralentización da caída de forma clara, pero casi parecía unha estabilización. Entón, pero, polo tanto, estabilización como lingua non mayoritaria, o sea, nese 40% que nos facía mayoritaria porque somos unha sociedade de vellos. Entonces, hai... Non sei. No, me queda claro. A ver se consigo facermo ir. Non hai somente unha certa estabilización desde a xeración que nace nos alrededor dos 77, 78, senón que hai un incremento do bilingüismo inicial. É dicir, que a caída do galego xa non vai só ao monolingüismo en castelán como lingua inicial. É dicir, que ata onde podemos comparar, vemos que o bilingüismo inicial se incrementou espectacularmente desde a década dos 80, máis ou menos. Mentres que antes tamén era por efecto de que as enquisas estaban presentadas así, só se daba dúas opcións como lingua inicial, galego e castelán. Como se viu que había unha porcentaxe considerable de enquisados que respondían espontaneamente as dúas, foi obrigado a introducir esa opción. Entón, o que vemos é que, de feito, o monolingüismo inicial en castelán está caendo, tamén en galego. Pero a novidade, diríamos, é que o bilingüismo... Hai unha certa distorsión nas enquisas a ese respecto que agora non toca porque é unha cousa técnica, que é que nas franxas máis novas, obviamente os nenos non responden a enquisa, responden os pais a respecto dos nenos. Entón, eso distorsiona, a meu xuicio, en boa medida, o que é a percepción dos últimos tramos. Entón, me parece que eso non debemos recollelo porque altera a cuestión e na outra sí que de alguma maneira se mantén esa estabilidade. Tamén, se me permites, moderador, para valorar esta evolución hai que ter en conta que nós facemos as enquisas a poboación residente en Galicia. Hai moita xente que naceu en Galicia do ano 40 en diante que non reside en Galicia por causa da emigración. Entón, moita da caída que observamos durante o franquismo do galego como lingua inicial hai que explicala porque moitos galegos que tiñan o galego como lingua inicial hoxe non residen en Galicia. Porque a emigración afectou fundamentalmente a poboación galegofalante, como é obvio. Por tanto, eso tamén hai que introducir ese factor de corrección para entender mellor a evolución desta variable. Ben, todo isto daba para moitísimo debate máis, pero temos que deixalo aquí porque non lle podemos seguir roubando tempo a seguinte intervención. Entón, facemos unha pausiña de 4 ou 5 minutos para estirarmos as pernas e pouco máis e inmediatamente xa comezamos. Creo que eso tuvo moito que ver co que, digamos, coa lógica de por que foi tan acelerado, o sea, a pregunta que facía ao principio non é casual, podíamos facernos a pregunta ao revés, non solamente porque pedemos falantes, senón como é que o galego chegou hasta tan adiante con tal capacidade, con tal forza demográfica en canto a falantes, si é certo que o Estado tiña tanta capacidade de penetración na sociedade, si é certo que había todo isto é verdad, o sea, que había unha represión lingüística enorme, pero, sin embargo, como é que a lingua chegou ata tan adiante? Como é que o 90% da xente falaba galego nos anos 50? Bueno, pois eu sosteño que o grosso do elemento, non as causas, senón o grosso da perda de galegofalantes ten que ver con un proceso de modernización desarrollista que xustamente se ve de forma clara a partir dos anos 60. Despois, hai outro elemento que tamén xoga, que é o castelán como lingua de distinción social. Isto está perfectamente imbricado co anterior, é dicir, o castelán xogou en todo momento como un elemento que distingue, digamos, no sentido de Bourdieu, de que
é un elemento como de que haxa unhas partes da sociedade que podan mirar por riba do ombro as outras porque teñen algo que os outros non teñen. Entón, este elemento de distinción social ten tamén que ver, pois, polo tanto, co elemento negativo que tería para a lingua galega. Bueno, habría uns procesos a favor que a meu xuicio tamén sintetizaba en outros tres. Un ten que ver coa cuestión da lingua comunitaria, o sea, que era a lingua que se falaba no pobo en canto comunidades que mantiñan no seu entorno a reproducción da lingua. Entón, isto é algo que continuou e continúa incluso en moitos casos esta reproducción comunitaria con moita forza, é dicir, se o galego continúa estando vivo, a meu xuicio, ten que ver con que se mantén vivo nesas comunidades, o sea, en grupos de falantes que continúan transmitindo de forma espontánea aos seus fillos e fillas, e creo que ten tamén, como decía, que penso que precisa un certo repensamento. Entón, son unhas horas malas para dar este tipo de conferencias, estades autorizados a dormir, non me vou chivar, pero eu, de todas formas, vou intentar que sexa algo animado na medida en que pode ser isto, que eu estou sentado e entón isto ten unhas certas dificultades. Pero, bueno, vamos alá e a ver que somos capaces de sacar. A última vez que viñen aquí, puxen unha gráfica de provocación que é unha gráfica falsa. Isto é unha gráfica falsa onde, de algún xeito, se recolle o que sería a evolución, digamos, do uso do galego por tramos de idade, si a continuación da perda do galego fose igual desde a xente que ten agora 40, 50 anos para baixo que a que houbo desde os que teñen agora 70, 80, cara ata os 40. De maneira que, se seguíramos a secuencia de evolución e de perda de falantes nesa transmisión, teríamos, en boa medida, isto é unha provocación, obviamente, é dicir, é unha especie de historia-ficción, pero que vai valer para unha das teses que eu sosteño, que é que a institucionalización da comunidade autónoma, o feito de que houbera unha lei, de que houbera unha televisión, de que houbera unha actuación pública a favor da lingua, ralentizou, paralizou en algunha medida o que foi a línea de perda. Vamos despois ver en que medida, digamos, eso foi capaz de contelo ou non, pero de algún xeito ralentizou esa perda. Si vemos despois digamos, a gráfica que, bueno, vémola. Bueno. Creo. No. Bueno, vamos a continuar porque isto sempre algo fixen mal. Non puxen a gráfica onde debía. Bueno, pero agora casi... Bueno, volvemos... Era para que virades exactamente a gráfica que era, pero como despois vamos volver sobre eso. Da socioloxía, da intervención social, con moita relación coa planificación lingüística, como, por exemplo, participando técnicamente nos plans de normalización lingüística do Concello de Santiago, do Concello de Ferrol, e tamén do Plan Xeral de Normalización Lingüística, que agora cumple 10 anos a súa aprobación. Tamén avaliou desde diferentes ámbitos e en diferentes foros a política lingüística do galego, non? Como unha análise, unha publicación que impulsou o propio Consello da Cultura, foi decano do Colexio de Politólogos e Sociólogos e anda tamén estes meses de xira polo país adiante para falar de para que non serve Galiza, a propósito da publicación que con ese mesmo título gañou o Premio Ramón Piñeiro 2012, non? Entón, posiblemente sexa este o último ano que presentemos a Xaime Subiela, porque os vindeiros anos vai ser Xaime Subiela quen presente o presentador que lle toque, non? Porque é tan habitual entre nós e nós estamos tan encantados de que sempre estea con nós dando esa perspectiva sociolóxica esas análises da política lingüística
que é un prazer, entón, posiblemente probando xa facamos así ao revés, non? Entón, quedamos con Xaime. Bueno, pois moitas grazas a todos e a todas. Bueno, agradecer como que corresponden estes casos, agradecer a Nela a súa amable presentación, agradecerlle ao Consello que me tuvera convidado a isto, en especial a Enrique Monteagudo, que é o que, digamos, enreda, digamos, obriga que un faga estas cousas. Teño que decir que, bueno, intentarei facer o que me mandaron facer é digamos, unha cousa sintética que recolla, que faga unha compilación do que sería a evolución sociolingüística e a política lingüística dos anos da democracia, especialmente da autonomía, da época da autonomía, e entón vou facer como unha especie de repaso rápido da situación lingüística, repaso de que foi a política lingüística e algunhas consideracións finais que bueno, de algunhas cuestións que me parece que debemos darlle unha volta respecto do discurso que temos a respecto da normalización lingüística. Entón, agora espero por Xaime. Entón. Sí. Ben, boa tarde a todas e a todos. Imos xa comezar esta sesión de tarde, sempre animosa, así, despois de comer, non? Entón, bueno, ao longo do día de onte, e hoxe en parte tamén, falamos da situación sociolingüística e glotopolítica do catalán e valenciá, do vasco, do asturiano, falamos do plurilingüismo no Estado, falamos de integración lingüística en Cataluña e consideramos que como é lógico para darlle conxunto a este programa, que había que falar tamén a modo de análise, de avaliación da situación sociolingüística do idioma do noso país, non? Para iso contamos unha vez máis con Chantadino, aínda que residente do Val da Maía, Xaime Subiela, que é investigador social e consultor público, desde sempre, desde esa súa perspectiva, desde o ámbito da... Pois vémolo dentro dun momentiño. Bueno, vou comentar como tres grandes factores que, a meu xuicio, foron relevantes no que ten que ver coa evolución da lingua galega. Sintetizo como en tres grandes factores, tres de carácter positivo e tres de carácter negativo. Un sería, empezando polos que son negativos, o evidente de que hai un Estado que nacionaliza en español ao conxunto da población. Isto é unha dinámica habitual na construción dos Estados. Os Estados, primeiro, como se estudia normalmente esas cousas, primeiro, en moitos casos, os Estados que xurdiron nos séculos XV, XVI, XVII van construindo un aparato do Estado sin que necesariamente
haxa unha intención de nacionalizar aos súbditos, é dicir, a lógica de nacionalizar aos súbditos, de facelos todos iguales, de facelos todos implicados políticamente nese proceso de legitimación do Estado, eso tende a ser un elemento máis dos séculos XIX e XX, cando se estenden as escolas, cando hai un proceso de que se pretende que os súbditos dun Estado estean implicados con ese Estado. Entón, hai un proceso, digamos, pero, bueno, non me vou meter en eso, simplemente decir que aquí é evidente que houve unha construción do Estado español durante, digamos, durante varios séculos, dos cales, nos últimos anos, non só é que houbera unha construción do Estado español, é que houve unha construción da nación española. Houve unha proposta de construción da nación española desde o propio Estado. Digamos, cunha orientación clara de reducir, digamos, de construir sobre unha base etnocultural única que sería a do castelán. Segunda cuestión, a da modernización desarrollista como base da sustitución. Bueno, eu sosteño que, en boa medida, a gran caída da perda de falantes tuvo que ver en Galicia cunha modernización acelerada de corte desarrollista que houbo, que tuvemos aquí, en especial a partir dos anos 60.